¿Quién es? Oh. Son EU. Son EU con 14 meses. Con os anos mesmo. A mestra que tiñemos, que ainda que era bastante boa, pues teño o costume de que con as más estás. ¿Esti? Sí. ¡Qué tipazo! Hombre, con 17 anos, como non. Vaya mozo, qué hoyos, Paco. Aquí es. A ver, mira para mí, esos mismos hoyos, ¿eh? ¿Ti, Lola? ¿La escuela cómo era, profe? ¿Era como a mí? Era como ti, pero con cofia. A mí me criaron ellas. Dormía con ella, comía con ella, me daban el biberón ellas, todo ellas. He salido un pendón, pero no ha sido culpa de ellas. Lo prometo. ¿Qué tal? Hola, buen día. ¿Cómo estáis? ¿Ven? Ven. ¿Animados? Sí. ¿También? Sí. Seino. ¿Te des algo para mí? Eu creo que sí, que te des algo para mí hoxe, ¿no? Sí. Unhas fotos. Ven. Imos volver un pouco o pasado. Non, o pasado recente. Claro. Un pasado recente, ¿no? Aquí, a porta da esquina. Claro, máis ou menos, aí ao lado. Bueno, tanto como a volta, pero bueno. A ver, por que, Paca? A ver, que tes? A ver, pon así, a ver, que... Deixame ver. A mi nai. A tua nai? Eu. Eu. Está yo de angelito. La mea irmã. Un ángel. A que cara? Un ángel. De sin begoña. Sí. Un anxo. E quen é? É mi irmán. Meu irmán. A miña irmá? La miña irmá. A miña irmá. Que bonitas. E ti que traes? Eu. Mercedes. Eu? A miña tía. A ver, déixame ver así, mellor. Ai, a tua tía. Ali en Santo Domingo, claro, sí. Lógicamente. En la aldea de mi aboa. Sí, na aldea da tua aboa. Sí. Muy ben. Esa foto me recuerda mucho a mi madre, que no está aquí, está en Santo Domingo, y no sé, me gusta. Una está la foto que tengo de bebé que me gusta más. ¿Metiso sé que traes aquí? Pues una de aquí... De todo, desde todo, no, aquí. Qué bonitas son. Antes de ir al gimnasio, cuando era pequeño. Al gimnasio sí, porque las perlas están bien gordechas, ¿eh? Claro. Aquí estudiando xa, aquí, que aplicadiño é. Aquí estudiando. Aquí, aplicadiño eras, ¿eh? ¿Cómo se le nota? Ay, ¿por qué? ¿Por qué dices eso, Mercedes? No. Y también es aplicada. Aquí con otra mi hermana, con mi nai. Y aquí se estaba con los amigos, estábamos preparando el botellón, creo. Ya estábamos armando ya el tema. Sí, ya estábamos armando algo. Ya con botellón. Sí, ¿Qué años tenías ahí? Pues sí, podía tener 9 años. 9 años, por ahí. Calculo, 8. Me recuerda todo lo que era la educación que teníamos de aquella... Os traballos que tiñamos que facer ao salir, o sea, todo o que era a vida naqueles tempos. Elena, ai, este? Sí. Que tipazo. Home, con 17 anos, como non. Que tipazo. Mira, aquí estou diante da miña casa, cando empezaba a andar cun japonés na man. Aquí estou ca miña muñeca, que se chamaba María Jesús. Tía xa nome. Sí. Aquí estou na festa do patrón do pueblo, no pazo que hai na miña aldea, no pazo de Montecelo. Sí. A festa do patrón para min era moi importante. Estrenaba vestidos, estrenaba zapatos, íbamos á salida da misa, despois na casa tiñamos invitados, comíamos cousas ricas. E ti, Paca, a ver... Pois eu, como podes ver... Na aldea. Na aldea, aquí, claro. Na aldea. Aquí donde nacín e donde, cerca de donde vivo ainda, eh? Sí. Este é meu pai, sí. Miña nai, bueno, eu aquí agarrada un burro, é o típico, miña filla, era o que sabía, ¿eh? Bueno, pero ali xa non hai burros, bueno, aí nos dá outro tipo, pero destes non. Xa non? Non. Xa non. Este é miña nai, é miña irmá. E aquí? Aquí son eu, que guapa. É máis o meu marido e a miña filla
A máis grande que era aí tá pequena. Ten sí, un ano, sí. Cando cumpliu un ano. E agora cantos anos ten? 23, carai. E aquí tamén na aldea. Aí tamén na aldea. No verán. E aquí, que temo... Vaya mozo, que ollos, Paco. Aquí é... A ver, mira para mí, tes os mesmos ollos, eh? Ah, sí. Bueno, os mesmos ollos. Os mesmos. Da mesma cor que... Os mesmos ollos, exactamente, que non, eso non os trasplantei para nada. O se ves moi combinado, ca mesma cosa sei. Isto, no ano 58, xa choveu, isto igual, no ano 58, con un compañero, amigo da aldea, no? Íbamos todos xuntos, todo que é a parroquia, homes e mulleres, todos xuntos, ás festas, camiñando, todos xuntos, en un bloque. E despois, o regreso mesmo, cando terminara a verbena, regresábamos a casa todos camiñando, conxunto todo. A ver, quen é? Son eu. Eres tú? Son eu con 14 meses. Con uns anos menos. Bastantes menos. Sí, sí. Vale? Pocos. E aquí tamén. Rindo. Que graciosa. Rindo. As pernas xa tamén eran gordechas. Tamén. Vedes aí. E aquí trouxen para que vexades unha foto un pouco máis recente. Xa para presumir. Esta parte son os meus fillos. Entón teño variedade de todo. Sí, a foto de antes. Martín, ven, esta é unha foto máis recente do verán, deste verán, pero é máis recente. E como teño que presumir tamén de que teño os 4 avós, aquí están os 4 que eso. Sí, hai tempo tamén, non? Non. Sí. A ningún dos meus avós non o conocín. Pois eu aínda teño os 4, entón aquí. Pois despois tuve a suerte de que cando me casei, pois o meu marido vivía ya a abuela, esa foi para mí foi como a miña abuela, realmente acollín como se fora pois a miña propia abuela. De feito ela tamén me trataba igual, ahora tamén xa morreu, pero me trataba igual como a súa propia neta. Na clase de hoxe estamos vendo un pouco estamos falando do pasado, dese pasado recente, de algún recordo, de algunha lembranza, e acabades de describir moi ben algunhas fotos nas que, porque podemos dicir fotos, algunhas fotos con familia, cos amigos, cos maridos, cos mulleres, entón ese é un léxico que ten que ver co parentesco, coa familia, que falamos. Dixemos o meu pai, a miña irmá, lembrades? Sí. Formas que xa coñecemos. E ademais, en case todas, non sei, Elena, se houve un momento que dixes miña nai, non? Sí, miña nai. Claro, porque podemos poñer o artigo ou podemos non poñelo. Ah. Lembrades que foi unha das cousas que vimos xa? Sí. Entón, o meu pai, a miña nai, aquí estaba co meu fillo, estamos empregando sempre tempo tamén pasado, porque estamos recordando, estamos lembrando. Entón, eu estaba... Sí? Sí. Lola. Estamos no pasado. Eu era. A ver, Xosé, volvo a repetir algo do pasado. Como estabas escribindo antes a túa foto. Eu era, como eu dicías antes, eu era... Eu era gordiño. Gordiño. Elena, ti? A ver, repite. Uy. Pois eu era igual que tu sumida ca hora. E ti? Tiño pelo de color roibo. Non sei por que rimos. Eu me decían que era moi pillabán. Agora como é, Paco, ten pelo ou non? Sí, sí. Bueno, sí, ten. Ahora son cohibido. Cohibido, es tímido. Tímido. E ten os mesmos ollos azuis, O pelo. Como tiñas o pelo? Moito menos que antes. De que cor? De cor roibo. Claro, agora é... Non, é branco. Agora é branco. Con pinches negras. E ti tiñas o pelo da mesma cor? Sí, bueno, ahora teño teñido, pero era máis ou menos do mesmo tono. Sí, o mesmo tono. Como... Sí, es castaña, dice castaño. Castaña. Dime. Pero non son blanco. Blanco non, non. Pelo canoso. Xa quedamos que é senior. É senior. Entón castaño. Vedes? Tamén.
vimos castaño, roibo, louro, también podemos decir también roxo, cuando tira a qué cor, un poco ya tira a cor vermella, ¿no? A cor vermella, pues ya serían ese ton. Negro, negro sería igual, ¿vale? Negro, también es blanco, negro. O branco tamén. Branco. Ves? E o pelo, como ten el, é cano, o pelo cano. Tamén os que fin, ¿eh? O pelo cano, cano, por exemplo. Vermella é a cor. Como temos que escribir vermella? Se pode dicir canoso tamén. Non, cano, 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 pelo cano. A cor é vermella. A cor, pero o pelo... É roxo. Pero a cor é vermella. Con V. Vermella. Sí? A cor vermella. Naqueles tempos que faciades? Xogar. Era... Ir á escola tamén. Tamén íbamos. Eu levaba moitas nas más porque, bueno... Facía o que non debía, claro. Eu era, tampouco non paraba quieta, non? E o profesor pois tamén era un pouco daqueles dos de antes que che pejaban por todo, non? Por calquer cousa che pejaban ou te castigaban de rodillas ali no suelo con os libros aí, tiñas que levantar as más e tiñas que poñer os libros e ali te ajuantabas de rodillas. Pon as más, che caía con carabulliño que tiña, che daba en condicións. ¿Y ti, Lola? ¿La escuela como...? Yo estuve 14 años interna en un colegio. 14 años interna. ¿Cómo era? Mamá se quedó sin... ¿Cómo era, vida? Profe? ¿Era como a mí? ¿Podías ver...? Eran como tú, pero... Eran como ti, pero con... Cofia, no como él. Eran monxas. Eran monxas. Entendo. Eu de monxa teño pouco. Yo fui muy feliz. A mí me criaron ellas. Dormía con ellas, comía con ellas, me daban el biberón ellas, todo ellas. He salido un pendón, pero no ha sido culpa de ellas. Lo prometo. Os mestres eran verdadeiros heróis porque tiñan que atender escolas con niveis educativos moi distintos, a nenos e a nenas dende os 5 a mellor ata os 13, 14 anos, nenos e nenas que non podían asistir á escola a diario e que moitas veces acudían a outro tipo de escolas, chamadas escolas de noite, nas que se suplían ou se tentaban suplir as carencias de non poder asistir regularmente aos centros de ensino durante a mañá ou a tarde por culpa de que o neno ou a nena pois tiña que colaborar na casa, sobre todo no medio rural, en diversas tarefas agrícolas. E os seus cursos eran moi incompletos, non? Aprendían pois moi pouquiñas cousas a ler, escribir e pouco máis. Mercedes, ti que pensas? Que eles, claro, ti esa máis nova, agora os tempos cambiaron lóxicamente, pero ti que crees que nestes tempos vivimos mellor? Sí. Sí? Sí. Por qué? Porque temos de todo. Sí. Que temos nestes tempos? Bueno, podemos ir al cole como queramos. En galego, ao colexo? Ao colexo. Como que eres, a que te estás referir? Por exemplo, a roupa. Ah, na roupa. Así con escotes, con minisort, con falda, con saias. Sí, con lo que sí. E ti, Elena, que dis? Que ti, que na escola iba con mandilós, íbamos todas iguales. Sí, tiñades que... E poñían o noso nombre así aquí, e íbamos todas de mandilós. Eran escolas, non eran mixtas. Donde iba eu, había escola das nenas e a escola dos nenos. As nenas estábamos nun lado... e os nenos noutro. E tiñamos distintas horas por recreo para que non coincidíramos, os nenos cas nenas. Eles salían unha hora e nós salíamos a outra. En a casa deixaban vos facer de todo, tiñades que facer... Non, tiñades comodidades como agora, tiñades... Cando eran nenas leiras non iba moito, cando poñamos as patacas, as cebolas ou así, a cuidar da vaca, eso sí. Pero axudaban a casa, fora axudaba menos. Claro, pero na casa tiñas que facer a comida, tiñas que... Ai, claro. E tiñades de todo, tiñades que lava la roupa, tiñades lavadora... Lavadora. Había un pilón. Íbamos lavar o río do pueblo. E ti, faca? Tocaba moito, a mí me tocaba moito de andar cas vacas. Quedei de vacas hasta xa non decir máis. Tiña que andar sempre cas vacas a cuentas. Desde que chegaba da escola, xa meu pai me estaba esperando para...
Entonces, podía... que crees? ¿Que agora vivimos mellor ou non? A xente, os rapaces agora chegan a clase e teñen que... Igual do respeto, o mesmo respeto co profesor ou crees que non? No, para nada. Por que? Eso sé. A ver, para un pouco. Non teñen o mesmo respeto porque tampouco yo exixen na casa, tampouco hai o mesmo respeto. Porque antes os pais que facía cos profesores? Pois, o que mandaba o profe? Se non, antes se non che daba o profe, daba che o pai. O sea, que dar daban che. Pero eso, esa, crees que é mellor así? Nin unha cousa, nin outra. Tiña que haber un termo medio. Medio. Que quizás fose máis exeitado. Eu iba a decir que eu a miña maestra, que non lle tiña respeto, tiña lle medo. Claro, unha cousa é o respeto, outra cousa é outra cousa é o medo. Sí. Eu tiña lle medo. Tiña lle moito medo. Estaba calada porque estaba calada, estaba falando porque estaba falando. E despois, cando me fun pa Betanzos, pa o instituto, ali sí, os maestros respetaban a mí e eu respetaba os a eles. Era unha cousa totalmente diferente. Se o profesor te dicía algo a túa nai de que fixeras, pois túa nai te iba a meter un castigo, pois, tremendo. E, entón, pois, tiñes que ter respeto porque te obrigaban unha na casa e outra na escola. Vedes que aquí agora mesmo na clase, cando estabas expresando as vosas opinións, estabas dicindo, eu penso, eu creo, por exemplo, imos ver que maneiras temos de expresar unha opinión ou de contrapoñer. A ver, como facemos? Dicía, por exemplo, Elena, eu penso que... Penso que está expresando unha opinión. Ou eu creo que antes o que fose. E dicía, Xosé, pois non estou de acordo. Como estuvimos ese de acordo? Estou? De acordo. Estou de acordo. Escribímolo. Separado. Antes tiñamos máis respeto aos mestres. Estou de acordo ou non estou. Estou de acordo ou non estou de acordo. Vedes? Entón, aínda que pronunciamos de acordo, pronunciamos así, pronunciamos de acordo, pero estamos expresando opinións. Sí, ou non. Dixo un momento, como escribimos ese sí? Sí, penso tal cousa. Non creo. Sí, non. Afirmamos ou non, negamos. Tamén estivemos falando de expresións de tempo. Vedes? Porque dicíamos, eu era, o que dicía antes, verbos, non? Eu era, eu estaba, eu tiña, eu era, pasado. Tamén con formas que expresan que adverbios, que antes, dicíamos para contrapoñer, antes, fronte, pasado, non? Antes, fronte, agora. Agora vivimos mellor, ou antes había que facer tarefas. Son expresións de tempo. Antes, pasado, agora... Presente. Sí, claro, ou hoxe, non? Hoxe... Tal cousa. Hoxe vivimos mellor. Antes tamén. É daquela. Lembrades esa forma? Sí ou non? Tamén dicimos como. Como escribimos daquela? Daquela, que significaba? Daquela. Mercedes, que significa daquela? De aquella época. Sí, naquel tempo. Naquel tempo. Naquel tempo, daquela... Eu tiña 5 anos. Ou naquela época eu vivía en Santo Domingo. Ya. Sí. A ver, di unha expresión así. Diti, daquela? Daquela era máis joven. Era máis nova. Máis nova. En galego dice novo, ou nova. Ou xoven. Non. Dice novo ou nova. Vedes? É a forma que está recollida nos dicionarios ou na norma, é novo, ou era un mozo. Naquel tempo era un mozo, porque era, claro, pero de menos idade, era novo ou nova.
¿Sí? Sí. En mozo tamén se podría dicir, entonces. Claro, como... os mozos, como os mozos agora, fan tal cousa. Uh-huh. Claro, rapaces, claro, é unha maneira de expresar o cando era rapaz. Ben, entón, para facer así un resumo, Elena, que estiveches moi atenta. Sí. A ver, hoxe que fixemos? Hoxe aprendimos a decir, como se din, as cousas de antes. Estivemos vendo fotos. As fotos. Claro, e ti, Paca? Pois tamén tivemos vendo as cores. As cores, moi ben. O castaño e o roibo. Claro, as cores referidas a cor do pelo. E tamén algunha cor, tamén vimos que era a palabra feminina. E ti, Mercedes, que aprendiches hoxe? Estuvimos viendo como éramos antes, como eran los tiempos de antes, comparado con ahora. A ver, en galego, ti, que palabra, que expresión quedas, con que palabra quedas desta clase? Nova. Con nova, novo, sí. Nova. Ben, xa para resumir, que saibades, que os estivemos un pouco no pasado, pero no pasado recente, non na antigüidade. Eso quedará para máis adiante, vale? Veña, pois ata mañá. Ata mañá. Dos meus compañeiros, pois Lola, pois intenta moito meter o falar en galego, aunque lle costa, non? Pero intento. Bueno, Paco é un experto. Paco xa se ve que está metido no tema, que vamos, eso nos deixa nos da clase a todos. Paca, moi ben con ela. É moi participativa. É falangeira como a min. É moi buena, eu creo que é a mellor que ha entrado aquí. Me parece unha buena persona, habla moito e está moi atenta. Creo que ela, no sentido de cos compañeiros e como estaba, estaba bastante positiva e contenta e vexo a ben. Así caime moi ben, porque é así moi lercha como a min.